Escoitar ruidos pola noite nunha casa é o máis normal. Berto! Que facías dormindo? Non che dixen que te querías perto toda a noite? Pois organizámolo todo, Xian e máis eu, a que sí? Eu só fun o brazo executor. Aquí o cerebro da operación foi Berto. Que entraron na casa de Fina do Regueiro. Espera. E cando foi? Pois, o que sí, ningunha palabra a miña nai, Eu non penso sacar do tema. É unha sorte terte de novo aquí, fillo. Claro. Mira, podes traerme a marmelada de fresa? Claro que sí, fillo, que ti te irás. Sí. Teño que aceptalo, mamá. Non, Berto, non quero que marches máis desta casa. Non. Pechade ben as ventás e as portas da casa antes de ver este capítulo. Eu non digo nada, eh? Non te obsesiones, Rosa. Escoitar ruidos pola noite nunha casa é o máis normal. Hai xente que sempre se pon no peor. Na vila sei que entraron a roubar nalgunhas casas, pero eu non teño medo, Non. Pero como que vas mercar unha escopeta? Estou moi asustada, Manolo. Anda un ladrón solto, vale. Pero cantas casas hai nesta vila? Xa sería mala sorte. Pensa nas probabilidades. Non quero pensar, quero actuar. Desculpa, Manolo, é que non peguei ollo en toda a noite. Teño que marchar, Carmela. Teme pechar a tenda. Como marchar? Pero que é o que tes que marcar? Non, nada. Unha funda para o móvil. A que tiña rompeume. Estou preparándolle unha sorpresiña a Carmela. Unha cousa sin importancia. Eu ben sei o que necesita. Necesita ver luar nunha pantalla HPDE. High Precision Dynamic Quality. Pero ti estate tranquila, vale? Non vai entrar ninguén na túa casa. Outra opción é instalar cámaras de seguridade por toda a casa. Tamén podo poñer unha porta blindada, enreixar as fiestras, contratar un garda xurado. Pero mentres decido o que necesito é algo barato e milagroso. Non, sí, xa sei que podo dicirlle a Manolo que se veña uns días, pero non quero que pense o que non é, que logo non o dou botado. Ai, Rosa, non sei que facer. Mira, eu por non pasar medo estou disposta a rebaixarme co que sexa. Ai, que sorpresa, isto non o esperaba, A casa. Só serán uns días, que che quede ben gravadiño na cabeza.
Mamá, estamos ante unha ameaza moi grave, Que darei o tempo que faga falta. Mamá necesita protección. Un home que dea mostras de valor ante presenzas extrañas. Farás garda todas as noites. Quérote cos ollos ben abertos. Alerta máxima. Sí, señor. Perdoa, mamá. Que tal, Pili? Mira, chámasme logo, que estou ocupado. Levoche isto. Como? Pili botoume da casa. Definitivo, ademais. Sí. Vale, xa sei que pois secar a roupa no microondas pode provocar un incendio, pero... Menos mal que tiven sorte e mamá me necesita. Para que contarlle nada do de Pili, Agora faille falta tranquilidade. Ningún fallo, Berto, ningún fallo, Desta non pode botarte da casa. Pero antes de montar garda pola noite, vou ir dar unha voltiña ata un lugar moi especial. O restaurante Viana do Prior en A Pobra. Listo. Home, Miguel! Que tal? Como estás? Que fas por esta terra? Pois xa ves, estou aquí para celebrar, macho. Eso? Pois mira, que a miña nai volveume a aceptar na casa. E iso? Pois nada, porque ao final, sabes, decatouse que son un gran fillo, pois nada. E veña, volta. Claro, estou de volta. Entón, quero celebralo, E que facemos? Pois non sei, un prato así deses máxicos que fas ti. Alguna idea? Mira, hai un rap aquí de ría. Sí? Sí. Peixes, Metemos unhas ameixiñas, fantástico. berberecho, polviño, guisámolo. Veña. Vamos. Imos a cociña? Veña. Ai, veña. Espera, quito. Vamos. Dixeches que imos preparar un peixe sapo con berberechos, ameixas e polvo a grella, non? Polvo grellado, sí, señor. Como facemos? A ver, conta. Nada, un guiso moi tradicional, Unha cousa moi sencilla, cousa de miña boa. Vamos a cortar xa os medallóns de rape. Un patío por todo outro pa min, non? Claro, polo menos. Ese corte que faz ten algún segredo ou... Segredo ningún. Así como ven o peixe, un cuchillo ben afilado. O coitelo é o segredo, entón, Eso. O segredo é o peixe, que é ten que ser de primeira. E que ten estes produtos que teñen que están tan bons? É que a ría está toda resguardada, temos unha especie de microclima, unha alimentación especial, ves que o marisco todo peixe, Ría de Arousa. Pásame, por favor, aí, temos o pimento verde, roxo, e un poquinho de cebola, que vai xa pa dentro. Claro, porque ao final, con nada... Non necesita elaboración, nin tapar, nin salsas, nin cousas raras. Manter o sabor, que se vexa que é fresco, e xénero, por suposto, de primeira calidade. O rape, vamos a enfariñar, vamos a botarlle un pouquiño de sal. Vale. E agora, vamos a enfariñalo. Volta e volta. Volta e volta. E vamos a sofreír un pouquiño. Podes ir dando unha voltiña, que non se nos queime, sí. Canto tempo levas aquí cociñando, no? Pois son eu o propietario e levo, pois, un ano. Un aniño? Traballando aquí, sí, un ano. A xente está contenta? Sí, de momento eu penso que hai boa aceptación. A ver, estamos un pouco nunha vila pequena, non é como nunha cidade, non? Eu teño aí Google na casa, sabes? Sí. Veces, pois, antes de ir por aí a restaurantes, pois miro nas páxinas web. Sí, sabes? nas redes sociais e na... E falan moi ben de Viana do Prior. Bueno, de momento, pois, non hai queixa. En ese sentido, a verdade é que as críticas son boas e estamos arrancando. Un ano tampouco é un tempo... Non, pero bueno. De non podes tampouco analizar exactamente, e máis nunha vila tan pequena, non? Que vivimos prácticamente, pois, do turismo que ven da fora. Mira, Miguel, ti levas aquí un ano xa, non? Sí. Cociñando, pero a paixón así polos fogóns ven de antes, non? Eu estaba navegando polo mundo adiante, cociñando en barcos. Eran mercantes e ben. Facías así cousiñas como estas no barco? Non tiñamos o xénero que temos aquí ahora mismo. Claro. Eso garantizado. No, porque andas, ao fin de contas, andas por todo o mundo e entonces traenche o produto de calquer parte do mundo. Claro. Pode estar en Estados Unidos, como pode estar en Argentina, como pode estar no Caribe.
Entón, nos estamos acostumbrados desde pequenos a estes sabores, a esta mercancía, a este material, e ali non encontras, non atopas o que realmente consigues aquí. Azafrán. Un chisquiño nada máis, para darlle un poquinho de toque, sí. E agora o vamos a mollar con un caldiño feito ca cabeza do rape e feito Oi, que rico. perro, cenoira, cebola, as cabezas dos pimentos, que a súa semilla, e todo isto lle vai dando un sabor, que é un caldiño mariñeiro, e o bañamos aí. Cal sería, para ti, o prato estrela aquí en Viana do Prior? Calquera dos peixes. Teño un prato medio que é unha ensalada templada de bacallao, sale bastante ben, e logo traballamos moi ben a ventresca de bonito. Ventresca de bonito, ainda que non é un produto exactamente da ría, pero sí que se traba moi ben como peixe. You'll find the fame if you leave what's behind you. How you gonna be, how you gonna feel when you're in Hollywood? Esta ameixa está viva, mira, que anda por aquí todavía a mexerse. Esas son ameixas daqui, extractiva, da pesca extractiva daqui da Pobra tamén, daqui do Areal, e o berbelecho igual. Igual. De cando botamos, a ver. Primeiro vasme a pasar ese tomatiño, ese sofrito de tomate que temos aquí para darlle un toquiño, unha chisquiña nada máis tamén. Moito vermello, polo que vexo, non? Sí. Terno medio, un poquinho de chícharos, leva o guiso daqui. Arroz con chícharos. Si queres ti ciscarlle as ameixiñas e os berberechos por aquí alrededor Ai, vale. do peixe sapo. Everything I want to be. Isto vai soltar tamén a súa auga e lle vai a dar un sabor especial ao rematar o guiso, por suposto que sí. Fantástico. E pobriños, que ainda están vivos. Ok. Ai, moi ben. E vamos a poñer a tapadeira para que faga vapor e abran os bichos que temos aí dentro. Que abran. Que abran. Despois nos. A papalos. Hollywood, mon amour. Hollywood, ton bon girl. Hollywood, come on. Hollywood, me. Hollywood, everything I want to. Hollywood, mon amour. Vamos a ir grellando un pouquiño o polvo. Isto nada, es o Nada. polvo sen máis. Un aire, volta e volta, o polvo cocido, por suposto. Vale, Está claro, cocido, claro, para claro. que este blando. E darlle simplemente un pequeno torrado para que nos aporte ese toque, pois, distinto, non? Isto podo facer na casa, non? Perfectamente, nunha tixola, Ah, estupendo. pero Isto cuidado teño de que probar, este ben quentiño e que marque ben o polvo. Vale. Yo como que te como hasta que me explote el vientre. Cocina como camina, yo me como hasta la raspa. Si cocina como camina. Vamos a meter estos cacheliños que teñas xa cocidos aquí para que collen un pouquiño a temperatura. É un prato máis completo, eh? Sí. Temos mar, moi temos completo. terra... Temos todo. E vamos a emplatalo. Vamos a coller un par de medallóns de rape. E vamos a coller unhas ameixiñas berberechos. Mira, antes daba un poquinho de pena, pero agora vendo as aí... No, claro. Agora xa non se moven, eh? Vamos a botar un pouquiño do preve. Estos son os cacheliños. E agora vou xa deixar coronar o prato e vaslle poñer Miguel. o pulpo grellado en riba da patatiña. Os rabiños, as que eu son moi fan. Pa ti. Pero poñemos máis, non? Sí, poñemos un par de... que non falle. Un cruzadiño. Sí. Cabro bien estofado, un día me hace un lechón y un cabro bien estofado y de tanto que comí tuve que dormir parado y de tanto que comí tuve que dormir. Pois só queda esparcirlle un pouco de prixel por riba e deixo a ti. La mulata Caridad. Non era tan complicada a cousa. Que va, doadiño, Sinxelo. saboroso seguramente. Vamos, eso vamos a probar agora. Pois veña, levo prato. Levamos, veña. Imos aló. Ui, que guapa pinta. Yo me como hasta la raspa, se cocina como camina, yo me como hasta la raspa. Cuando cocina pescado, pronto yo le meto el diente. Cuando cocina pescado, pronto yo le meto el diente. Y yo como que te como hasta que me explote el vientre. Y yo como que te como hasta que me explote el vientre. Bueno. Cocina como camina, yo me como hasta la raspa. Si cocina como camina, yo me como hasta la raspa. Certo, acabo de atopar unha páxina en internet onde venden un fusil ruso con bayoneta e...
Berto! Berto! Volo reventar, onde está o canalla ese? Que facías dormindo? Que era unha falsa alarma. Non che dixen que te querías perto toda a noite? Sí, que foron tan só 5 minutiños de nada. 5 minutos. E a tele? Que pasa coa tele? Que non está, Berto. Que non está. Que non está, que entraron a roubar diante dos teus fuciños e nin te decataches, Berto. Imposible que non oín nada. Como que non oíches nada? Es un inútil. Ai, que me desvalixaron a casa. Ai, que me desvalixaron a casa. Ai, que... Roncabas que daba xenio oírte, Que só a ti se te ocorre, Manolo. Es que menos mal que convencín a miña nai para que non marchase a Garda Civil. Mira isto. Conexión PSQ Master. Pantalla de resolución F16. Porto HZ 3.0. Que alegría vai levar. Moi bonito. Pero por que marchaches coa tele bella, Na tenda dixéronme que me farían desconto se lles levaba o modelo vello. Xa. E que facía máis desconto entrando pola noite, como un ladrón, Mira, Berto, quero que sexa unha sorpresa, non me amoles, anda. O que me amarga a min é Manolo. A casa de Pili non podo volver e mamá acaba de darme un ultimato. Teño que conseguir un golpe de efecto para instalarme definitivamente. Vale, ves esa venta de aí? Moi ben, pois en canto miña nai quede dormida, vou abrila. Así ti podes entrar e... Estamos. Alguna dúbida? Sí, podo quitar a careta. Este é Xian, un bello amigo, sempre disposto a botarme unha man sen pedir nada a cambio. Hola, que hai? Xian, machiño, que son uns prezos, tampouco tes que matala, É tarifa única, meu. Ou tomas ou o deixas. Tarifa de sicario. Toma. E os gastos van á parte. Coa tensión, trillei os dedos coa ventá, pero nada grave. Socorro! Berto! Ven aquí. Tranquila. Vou acabar con ele, Ti cálmate. Debe ser un psicópata. Entrar 2 veces na mesma casa. Miserable. Pero tranquila, que está aquí o teu fillo para protexerte. Non vai pasar nada. Vou llevar candela. Ese verme no xento. Vou a por ele. Ai, Onde vas, Berto? Ti non vas só. Faltaría máis. aí está. Debe ser unha defesión para ir coa cara coberto. Ti deséxame sorte, que isto fago por ti. Espera, ese vai armado. Vou pola macheta de cortar o pulo. Pero no. ¡Quieto ahí! ¡Cleptómano! No, para. Déjeme estar, dame. ¿Qué haces? Xa pasou todo. Berto foi un valente. Enfrontouse a ese canalla como un auténtico can de presa. Ao principio fixo fatal, pero despois Xian meteuse demasiado no papel. Estás ben, fillo? Creo que sí, pero vou ir a por ele. Por onde fuxiu ese maldito? Ti non vas a ningures. Queda aquí que vou buscar algo para os golpes. No, teño que atrapalo, mamá. Ti non podes estar así con este medo no corpo, Veña. Que sentes? Mentres ese ladrón ande solto, ti non te moves desta casa. Que tal dormiu o meu xusticieiro? Sentoulle ben a masaxe que lle dei pola noite? De maravilla, mamá. Toma,
Merqueche as túas galletas preferidas. Ai, ás veces a vida ponse da túa parte, tan só hai que deixarse levar, non? Big Water. É unha sorte terte de novo aquí, fillo. Contigo aquí sei que ese ladrón non vai volver. E se volve, sei que ti estarás disposto a todo. Claro. Mira, podes traerme a marmelada de fresa? Claro que sí, fillo, que ti queiras. Por certo, non atopo o teu ordenador. Deixaralo no salón, non é? Cando colla. Oh? Que cando me collas a marmelada que fago aquí unhas tostas. Sí. Pensaba devolvercho, tío, en serio. Leveino para darlle máis realismo ao tema. Pois o teu realismo casi me deixas en un dente. Sinto. Se es un amigo, mira. Grazas polo que fixeches, de verdade. Veña, unha aperta, ven aquí. Oh, tío, pero... Oh, era un ordenador de 2000 euros. Pero que máis dá, eh? O importante é que o plan saiu perfecto e agora xa nada me pode botar da casa. E non sei, despois de tanta acción necesito un estímulo intelectual, eh? Que pasa? Que pensades que non teño así un corazonciño intelectual? Que non teño inquedanzas? Vou ir a un sitio fantástico. When I was just a lad of 10, my father said to me, come here and take a lesson from the lovely lemon tree. Antonio. Hola, Berto, como que estás? tal? Tiña moitas ganas de estar aquí no Museo de Valle Inclán da Pobra. Unha pregunta. Eu teño entendido que Valle Inclán non naceu aquí. Entón, No, por que en Pobra un museo? Don Ramón del Valle Inclán nace en Vilanova de Arousa. O que ocurre é que, tendo fama, cuartos e cando concedía prensas en vida, decía que nacer na Pobra do Carmiñal. Pero o importante é que tiña familia, tanto no Salnés como no Barbanza. E logo, porque na Pobra do Carmiñal te de conta que vive 10 anos. É un vínculo. É un vínculo. Hai vínculo. Afectivo, biográfico, familiar... Mira, estaba aquí vendo esta especie de tenda fotográfica vintage. Sí. Que exactamente isto? Pois é unha colección de aparellos precinematográficos, pero no seu momento eran inventos como podría ser un equivalente hoxe en día a Internet. É dicir, no século XIX a población tiña moi pouca visión do que podría ser unha fotografía, unha imaxe en movimento, unha proyección cinematográfica. E esos aparellos foron os que, a partir dos anos 1850, 1860, lle enseñaron os rudimentos dos dibujos animados, os rudimentos da fotografía tridimensional, eso que chamamos os 3D. Se dice que don Ramón del Valle Inclán estaba moi influenciado polo cine. É unha mentira. Ramón del Valle Inclán nace en 1866. Estaba influenciado polas linternas máxicas e polas proxeccións. Cando don Ramón del Valle Inclán escribe obras como Tirano Banderas ou Luces de Bohemia, xa o cine empezaba a ser comercial, pero don Ramón xa era moi maior. Fíjate que falamos dun aparello que se chama La linterna mágica. La lámpara maravillosa é un libro de Ramón del Valle Inclán no que fala de luz, de figuras geométricas, de cristales disolventes. É esa máquina de aí. Ramón del Valle Inclán, xunto cos autores rusos, cambia o teatro do século XX. E cando introduce acotacións, dice, e se mueven sombras ou se mueven siluetas por detrás de los escenarios. Non eran personajes, son recordos destas proxeccións, destas transparencias por detrás dos telóns. Moi ben, pois agora para atrás non, cara adiante. Que queda por aquí? Pois vamos a ver algún mueble que perteneceu ás súas casas, por exemplo, que sepa xente pois onde xantaba ou onde concedía entrevistas. Pois estupendo, imos. Imos a ver. Veña. Lemon tree, very pretty, and the lemon flower is sweet, but the fruit of the poor lemon is impossible to eat. Este escudo que temos aquí era o escudo da familia. É un escudo mitad real, mitad ficticio. Ramón del Valle Inclán utiliza emblemas ou blasóns galegos e asturianos. A familia tiña parte de orixe asturiana. E este escudo aparece reproducido como grabado nas contraportadas dos seus libros, da súa ópera Omnia, que era unha edición moi cuidada dos seus libros. Obedece a un espírito de Ramón del Valle Inclán, cando Ramón del Valle Inclán aspiraba a ter un título e cando nos falaba pois desa Galicia que tamén fala Pardo Bazán, desa Galicia que xa non era, pero que aspiraban a algún día vivir como señoritos, como fidalgos. Era o Valle Inclán modernista, claro, para entendernos. Estaba vendo unha figura que
Pode recordar un pouco a don Ramón, Sí. na barba, Sí. nas vestimentas. É un personaje, é o Marqués de Bradomín, o protagonista das sonatas. E Ramón del Valle Inclán se identificaba tamén biográficamente dicindo, bueno, yo soy talmente como el Marqués de Bradomín, feo, católico e sentimental. Entón é unha reproducción dese persoeiro, porque as obras de Ramón del Valle Inclán hai que ter en conta personajes de ficción, El Quijote, máis representado a nivel mundial nas artes plásticas, personaje real máis representado nas artes plásticas español, Ramón del Valle Inclán. Her hands were shaking like the rails, all tortured by the trains, constantly in motion, no single destination in their heads. O que temos exposto en esta sala, como ves, son dous ámbitos distintos. Vemos o dormitorio familiar dos Valle Inclán, o dormitorio que ven de Madrid, da calle Progreso de Madrid. Tamén dentro dos anecdotarios de Ramón del Valle Inclán hai cando menos 4 ou 5 entrevistas concedidas a grandes xornais nacionais de época nas que nos contan que no Ramón del Valle Inclán gustaba, xa cando tiña fama, recibir aos xornalistas para conceder entrevistas nesa cama que tedes aí precisamente. Hai ademais apelativos moi cariñosos, nos que nos dicían don Ramón como se fose un santo dentro dun retablo, nos saludaba desde en medio de los albornoces e se sentaba a hablar con nuestro relator. Parece cómoda. Cómoda. Ademais Estiveches nela, o que antes. No, pero se ve que é cómoda e se ve que é un gran mobiliario e se ve que rompemos outro tópico de Ramón del Valle Inclán. Ese Ramón del Valle Inclán que nos vendían na posguerra de que se era pobre e de que se era mal marido porque estaba divorciado, ese tipo de tópicos que intentaban tapar a don Ramón del Valle Inclán para que non se lera no seu propio país. Pero o que é certo é que a partir do gran éxito da Sonata de Otoño 1901 na prensa, 1902 como libro, Ramón del Valle Inclán empeza a convertirse nun autor que vende moitísimo, sobre todo novela. Teatro non ten tanta suerte, como dice o meu teatro é para o futuro, e realmente o seu teatro era para o futuro, se representaba fora do seu país, pero as compañías dramáticas españolas non estaban preparadas para un teatro que estaba revolucionando o género a nivel de Europa. Un dato que o mellor público non conoce, a Metro Goldwyn Mayer que quiso contratar os dereitos de autor das súas obras para levar ao cine con Rodolfo Valentino. Sin embargo, no seu país, pois era don Ramón, pero don Ramón para as entrevistas. O gran balón de oxígeno foi o mito internacional, porque cando aquí estaba prohibido levar aos teatros, en Europa estaban os teatros, ou cando aquí estaba prohibido ler algunhas novelas, estaba sendo traducido ao ruso, ou ao inglés, ou ao francés. Que ilustrativo, de verdade. Mil grazas, vou ler a Valle Inclán con outros ollos, A lelo. Un placer. Agora tes que lelo. Sí, de verdade. Teño na casa o libro. Ben. Hasta loguiño. Veña, marcho. Bo viaxe. Hasta logo. Ai, Valle Inclán, ti eras un verdadeiro crack. Prometo facerche visitas máis a miúdo, agora que vou estar tan relaxado vivindo coa miña nai. Entón Berto xirou sobre si mesmo, agarrou pau así e... Ese miserable saiu co rabo entre as pernas. Moi cambiado está teu fillo. Non sabía eu que tivese tanto valor. Ainda non entendo como ese mangante me puido levar a tele. Estou farto. Na tenda non fan máis que poñer excusas. Que se ese modelo teñen que pedilo a non sei onde, que se houve un problema de distribución... Estaba un pouco bella, vale, pero era un recordo de Carmiña, que en paz estea. Os fillos quixeron que quedara eu con ela. Como que vas mercar outra? E como queres que me distraia polas noites? Non vou pasar a vida facendo sudokus. Deixa pasar uns días, muller. Igual o ladrón se arrepinte e volve para devolvercha. Como? Que vai volver por aquí ese monte de bosta? Xúroche que se o vexo outra vez por aquí, fago así e... Foi que non agarrei ben o chisme e marchoume. Co xenio que ten esta muller, eu non sei como hai quen se atreva a entrarlle na casa. Pero que me dis? Que entraron na casa de Fina do Regueiro? Non me podo creer. Espera. E cando foi? Eche ben raro o asunto. O ladrón entrou na casa de Fina o mesmo día e a mesma hora que na miña. Logo non pode ser un só como dixo a Garda Civil. Ten que ser unha banda organizada. Que va, muller. Eu estou tranquilísima con Berto na casa. Ai, mira, teño que deixarte que vou facer unha das miñas receitas. Sí. Ata logo.
Vai a receita máis sabedora e sinxela vou facer hoxe. Puré de patacas con zamburiñas. Unha cousa antes de comezar. Nada de mercarllos furtivos, Iso nunca. Como di a campaña, non piques, non peques. O mar, temos que coidalo entre todos e todas. E agora veña, mans a obra. Je suis le dauphin de la place Dauphine et la place Blanche, a mauvaise mine. O primeiro, por suposto, deixar ben limpas as tamburiñas. Les balayeurs sont pleins de balais. Il est 5 heures. Paris. Agora, aló van, dereitiñas a tixola. Paris. Pero ainda queda moito por facer, C'est vrai. Les travestis vont se raser, les stripteaseuses s'en rhabiller. Hai que aderezar cun chisco de sal e pementa. E cuns dentes de allo que vou botar ben liscados. Paris. C'est vrai. Paris. C'est vrai. E mentres isto vai fritindo, vou facer a crema de patacas. Vou coller unha pota. Et sur le boulevard Montparnasse, la gare n'est plus qu'une carcasse. Puré de patacas, un chisco de nata e tomate frito. Vou quedar super ben, e sen matarme moito. Paris, c'est vrai. Les banlieusards sont dans les gares, à la Villette, on tranche le... E a isto só lle falta unha presentación curiosiña. E desver. Gagne l'écart, les boulangers font des bâtards. Il est 5 heures, Paris, c'est vrai. Paris. E dereitiño para a mesa. Que isto hai que comelo moi quentiño, Non estará aberto. Seguro que quedou no bar a tomar algo. Pois eu non agardo por el. Veña. Il est 5 heures, Paris, c'est vrai. Je n'ai pas sommeil. Pois organizámolo todo xian e máis eu, a que sí? Eu só fun o brazo executor. Aquí o cerebro da operación foi Berto. Xa me cheiraba eu que o do ladrón non podía ser certo. Oes, o que sí, ningunha palabra a miña nai, Eu non penso sacar do tema. Hola. Hola, buenos días. Un café, por favor. Sí. Mira, non verías a... Que non podo saugar, doctor. Mira onde están estes dous. Como puiden ser tan parva? Todo foi unha montaxe de Berto, e ainda por riba, con Manolo de cómplice. Mala persoa. Non sei como puiden traer este mamalón ao mundo. Veña, mamá, tranquilízate, que logo che sube a tensión, Ou me devolves a televisión ou parto xa crisma. Mamá, que eu non tive nada que ver niso, de verdade, O resto podo explicarcho. Sí, explicar que son un lacazán capaz de facer calquer cousa por non marchar da casa da miña nai. Pero como se enteraría que as nais teñen un sexto sentido e un sétimo, un oitavo tamén? Que estou ao límite, que non teño saída, que vou facer? Mañá a primeira hora quero te ver fora desta casa. Está claro? Marcha. Pero estes non aprenden. Así que segues nas mesmas, querendo tomarme o pelo, Malondrín, desgraciado. Tranquila, mamá.
Xa está aquí o teu Charles Bronson para salvarte dese delincuente. Unha tartaruga ninja. Eu almorzo sopa de tartaruga, entendes? Fillo, Berto, como tardaches tanto? Todo rematou, mamá. Entregueino á Garda Civil. Quixera que o virades. Parecía Gladiator. Estás ben? Non te mancaches? Fun moi superior físicamente. Pero non lle deas máis voltas, eh? Ven, senta. Senta. Fillo, tes que perdoarme. Sei que a primeira vez quixeches enganarme. Pero agora fuches un heroi. Era o meu deber. Pero deixa o tema, eh? Pensei no e mañá voume desta casa. Non. Sí. Teño que aceptalo, mamá, non? Non, Berto, non quero que marches máis desta casa. Non. Benito, outro colega, un actorazo. Mandeille un par de whatsapps aí no último momento e, claro, non puido resistirse a salvarme o cu. Ai, amigos. Grazas, mamá, grazas. Agora sí, os puntos da cabeza vanme saír caros. Pareceme raro que non digan nada da detención. Ha de ser que a operación non rematou. Que a policía non quere que se saiba. Para cazalos a todos. Será iso. Levaches outro golpe na cara? Non. Hoy esta mañá ao ducharme. Fun reclamar de novo, pero nada. Os da tenda seguen nas mesmas. E acabei tendo unhas palabriñas co garda xurado. Fun inxusta con Berto. Agora sei que é capaz de facer por min o que sexa. E de que xa nunca máis me vai mentir. Sí? Home, non era sen tempo. Agora mesmo vou. Teño que marchar, Carmela. Vexote logo. Pero non íamos ir a... Menos mal. Por fin chegou a criatura. Un portento da tecnoloxía, unha maravilla. Xa teño na casa preparada para regalarlle a Carmela. E agora vou dar unha volta ata que chegue a noite. Creo que mo merezo. Ou non. Aquí estou, onde a Hórreo de Araño, no concello de Rianxo. Dende logo, paga a pena vir velo, porque impresiona. 37 metros de longitude e 2,40 de ancho. Que barbaridade. En fin, que este monumento está datado no século XVII e pertencía ao clero. E a que non sabedes, é o máis grande de Galicia. Sí, por riba do de Carnota e máis do de Lira, que son os máis coñecidos. A diferenza é que o Hórreo de Araño non ten pés, pero non por iso vai ter menos mérito que a outros. Voume volver moderno e vou facer un selfie co Hórreo de fondo. Non creo que me saia tan ben como lle saen a Berto, que é un especialista, pero é que, xa que vai uns sitios, hai que amosarlle o mundo. Xa se está facendo tarde e teño que marchar. Espero que non haxa ningún contratempo. Como me vai gustar verlle a cara a Carmela co que lle espera. Son of a gun, we'll have a big fun on the bayou. Berto. Hai un ladrón na casa. Pero que dis? Pero como vai haber outro ladrón na casa? Ven arriba. Tens que deixar o licor café, mamá, que non? Mamá, teño sono. Xo dicía eu. Son unha banda organizada. Mamá, que teño medo. Entran varias veces na mesma casa. Rouban por fases.
Pero que está facendo co enchufe? Mamá, esta xente ten formación militar. Hai que chamar os geos. Veña, Bertiño, demostra ya ese delincuente que está a tua casa. Agora, niña, agora, sí. Veña, que vayas a xiña. Veña, ve a ver. Ai, Manolo, que caladiño tiñas. Unha tele desas ultramodernas. E ainda por riba hoxe poñen sorrisos e vaguas. Este Manolo que ten uns detallazos. Colla aí, Berto. Que non che caia, Que non. Veña, xa está. Ai. Manolo, pero que che pasa agora? Que nin te machegues, Quero rematarme xa de todo. Senta aquí. Veña, ai, que che trae unha mantiña pros cadrís. Ai. Ei. Tardei un pouco en decatarme de que era Manolo, recollezo. Que eu tan só quería salvagardar a integridade desta casa. A miña casa. Miña. Conseguino, amigos. Por fin. Mira que ben. Agora que Berto se ocupa da seguridade, eu podo volver á miña rutina. Non hai nada máis xa que camiñar descalza pola área. É bo para a circulación, para mellorar as escordaduras, para fortalecer as pernas e os glúteos, en fin, para todo. Pero hoxe vai frío, estou moi a gusto na miña casiña, pero o tempo non vai ser excusa para non acabar coas durezas dos pés. A area da praia esfolia de xeito natural o fondo dos pés e axuda a que melloren. Pero non é o único que lle fai ben os pés na praia. O outro elemento fundamental é o sal. As durezas son células mortas que hai que eliminar e para iso o sal é un aliado perfecto. Ides ver. Para facer este remedio preciso sal mariño e un pouco de aceite corporal. É moi fácil. Só hai que mesturar así o aceite máis o sal e a continuación xa está listo para ser usado. E agora fregarei con suavidade sobre a pel dos pés con movementos circulares. Con cuidado, Se non podemos facernos dano. E xa non queda máis que lavar ben os pés con auga quentiña. Finalmente, para potenciar o efecto, botareilles un chisco de crema hidratante. Ui, que suaviños me quedaron. E nin vos conto como me quedarían se me acordase de facer este remedio unha vez por semana. Sería o ideal. Señorita bonita, shining Juanita, no time for fiesta, but the big siesta. Ai, mamá, espero que non se importe que se quede tamén aquí Xian a ver a peli. Que é moi fan de Mary Poppins, a que sí? Pois calquera o diría, coa pinta de zombi que levas. Deixa ver, tío. Eu aquí non me mou, Mamá, que un botón na máis, dai bien. Que raro. Tens las pilas. Aí dixen eu. E para min que se mando non Deixa é que lle dese vou dar modelo. outra vez. Carmela, caramba. Mamá, que mira, que non é causa de darlle ou non darlle, que tens que facer é quitar as pilas e poñelas de novo, sabes? Que non fai falta, Berto. Ai, ¿Alguien sabe qué fue ese ruido?
secuencia... Espera, lo repito. Teño un medo... E dalle, perdón. Programa 11, secuencia 12-5, toma 1. Vale, sí, Sasha... No tomo. Programa 11, 12-5, 1. Inserto. Realismo. Pues... ¿Ves? Muchos decíamos y al final tenía razón. Se arrepinte e volve para volvercha. Tamén dixen eu sodocus. Placa. ¿Qué rayos ya para el primer plano? Vale, arriba es uno. E non é o millor, é que non é que xa te igualo. Pringao. Perdón. Deixa pasar uns días, muller. Igual o da ronda... Outra vez. Dou media volta e... Manolo, eu aquí controlando o máximo e ti tiras pa cama. Que... Buitón. Para calquera día da semana.